Bos días. Bueno, dígolles de antemano que voulles falar nunha lingua que a lo mellor non lles resulta habitual, pero espero que se faiga algo común a lo largo desta legislatura en fala. Falamos neste debate dúas patoloxías que en Asturias, polas nosas condicións demográficas e sociais, faen presa con especial fame e saña. As enfermedades neurodexenerativas son dos trastornos que máis impotencia nos xeneran, xa que el noso escudo da ciencia ainda non é capaz de poerlles freno, nin siquier de previlas. Dándolle dimensión asturiana, 10.000 persoas, 10.000 familias, vense ablucadas polo Alzheimer e outras tantas por demencias de diferentes causas, pero consecuencias asomeñadas, lo que supón un 2% da población. Pero é que el resto de trastornos mentales é tan común que hasta un 20% dos asturianos está en riesgo de mala salud mental actualmente. El problema é tan voluminoso que resulta imposible virar de llao. Nesta Cámara temos a responsabilidade de ferlle frente e de felo de forma efectiva. Hemos analizar todos os factores que inciden na enfermedade para poder apurrir cantos medios posibles haxa para abordala. E, sin dúbida, un dellos é a inmensa necesidade de axuda á dependencia que ten os afectados por estes males. É un feito doroso que, cando a adversidade bate máis forte, os mesmos irresponsables que provocaron a crisis tallen os mecanismos da amortiguación social. Así na sucedeu. En 2011, el Partido Popular amputa os baremos da lei de dependencia, desamparando, como sempre, aos que máis lo necesitan. E aunque non vexamos actualmente discriminación relativa entre a afectación cognitiva e a afectación física, el que está claro é que fai falta unha revisión e restauración destos baremos. Por iso é que el noso voto vei a favor da proposta. Pero conocendo o alcance dunha proposición non de lei e máis con el sentido nel que apunta el de apercibir al Gobierno central, penso que é como pedir perspectiva a un cego. Para máis, el contido tampouco señala outros recursos públicos fundamentales que a nosa administración puede poer al servicio destos enfermos. Sería triste e paradóxico quedar nun brindis anual pol Día Mundial dun colectivo concreto, para esquecer as solucións que dende Asturias poden darse xa a estas persoas con demencias e trastornos mentales. Empezando pola propia axuda á dependencia, porque nesta as competencias del Goberno autonómico son moitas. Nas súas manos está el fer que el presuposto chegue ben ás familias, cousa que a xente ven demandando, por incumplimento dende hai ben de tempo. A axuda á dependencia amosou nun ser unha prioridade, e iso quedou espellado nos inadmisibles plazos actuales de valoración e adxudicación, que nada ten que ver col baremo. Pero non acaba a cousa na dependencia, xa quixérades. As asociacións de pacientes, familias e profesionais reclaman desarrollar dispositivos que, se alguna vez houbo, tan en progresivo regreso. Se non saben cuáles son, hoxe e aquí podemos dicirlo. Tomen nota os responsables presentes, se verdadeiramente tan por rescatar a xente. Poden frenar dúa voz a externalización de postos de traballo nas residencias de Lera para evitar os costes económicos e sociais de ceder espacio al negocio privado. Gasten eficiente e responsablemente os cartos que lles damos, por favor. Poden revertir el desmantelamento planificado que están fendo dos servicios de rehabilitación nos hospitales públicos e crear centros estratégicos de referencia para poder couto aos privados. Pero claro, para iso, Ángel Faese primeiro del seu amigo es director de prestaciones sanitarias col PSOE e agora presidente da patronal dos geriátricos privados, don Paulo González. Poden tamén dotar adecuadamente de personal os centros de día dependentes del ERA para que impartan sin limitación as actividades de estimulación necesarias. Tamén establecer dende as maltratadas Salud Pública e Atención Primaria programas de apoio a familiares, cuidadoras e cuidadores. E no caso da salud mental, declarar en busca e captura a José María Fernández, que como subdirector de prestaciones sanitarias del SESPA, contra criterios científicos, económicos e profesionais,
decidido desarticular a atención comunitaria en salud mental en el área 4, descapitalizando el TAC de la Corredoria y cedendo el fogar protegido de la casita a una fundación privada, impunemente y al amparo del entreacto electoral de xuno. Pero, claro, isto implica apostar por unha provisión pública dos servicios sanitarios e sociosanitarios e por unha condena fulminante das portas xiratorias nas filas propias. Moito temo que poucas fuerzas nesta sala podan asumir tal propuesta, tirándolles como lles tiran outros intereses contraídos. Señoría, vaise acabando o tempo. Contrarios al interés común das asturianas e os asturianos. Gracias, pareceme un detalle que contrasta con anteriores intervenciones y no las enmienda. Por eso lles digo que se non van respaldar as demás iniciativas que lles apunto, non se molesten en aprobar esta proposición non de lei. Poden ir baixando xa del carro, porque además de valir para máis ben pouco, estarán vostedes intentando engañar a sociedade asturiana. Digo intentando porque de xuro sei que non ven poder. Haxa salud, pero que sea pública.